firmado consistorio de moro caballo blanco. El firmado consistorio de moro caballo blanco. Os da Coruña e Ferrol, xa fixeran outro tanto. Os da Coruña e Ferrol, xa
lentamente lo seguía, locamente enamorada del sargento, popular entre la tropela delita, la huyente a sargento idolatrada, y además de ser valiente era bonita, y hasta el mismo coronel la respetaba. Y se oía que
tortilla ron, frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla ron, crema, tocino de cielo, mazapán, platillo, hojaldre, francispan, pan de avellanas, frutas, queso, roquefort y también gruyère. Crema, tocino de cielo, mazapán, platillo, hojaldre, francispan, pan de avellanas, frutas, queso, roquefort y también gruyère. Y después, buen helado,
ver que acontece máis. Felipe solo hasta aí. Non sabemos que pasou. Non sabemos que moveu alguén ou non. Bueno, agora vamos a facer, vamos a estrenar hoxe, unha pequeniña obra africana. Non ten nada que ver coa música que estamos acostumbrados a escoitar, eso que ten unha historia como esta, na que esperamos que aconteza algo. No. Isto é un pequeno texto, un pequeniño texto sacado de un texto de música infantil, música de nenos africanos, claro, que dice algo así, bueno, dice exactamente: tía, ábreme a ventana, que quero que entre a auga e me dé na cara. E despois, onde se nota que unha canción infantil, dice: con 7 ou 8 cabezas de ganado, o sea, con 7 ou 8 cabras, irei comprar unha muller. Aí onde se ve que é unha canción infantil. Pensa que con 7 ou 8 chega, pero non. Seguramente farán falta máis. Bien, e esta letra se repite unha e outra vez, que é basicamente a forma de facer música en África, é basicamente repetir, mentras as cousas se van facendo máis complexas rítmicamente. Así que esperamos que disfrutedes. Se titula, como pon aí, Mangwani Mfulele. Thank you.
Purino en la aldea,